Con máis de 15 anos de experiencia, Suministros Obreira ofrece o mellor en suministros e materiais de construción. Nas nosas amplas instalacións poderás atopar dende sanitarios ou azulexos ata ferros e cementos, pasando por unha ampla variedade de produtos relacionados co mundo da construción, os materiais e os illamentos. E se ademais queres construir naves agrícolas e industriais de prefabricados de formigón, Construestro é a túa empresa. Reunimos os mellores equipos de profesionais a nivel nacional, garantindo a perfecta execución dos nosos proxectos. Suministros Obreira e Construestro. Calidade, servizo e innovación. Hoxe subimos o que chaman Monte da Serra entre Chantada e Carballedo, na procura dos petroglifos que veñen de ser descubertos por un veciño de Chantada, Roi Fernández, e van ser catalogados pola historiadora Begoña González, quen nos guiou nesta visita. Damos fe de que o emprazamento deste conxunto de gravados rupestres que se suma aos xa catalogados noutros puntos do municipio se atopan nun lugar estratéxico, cando menos a xulgar polas amplísimas vistas de quilómetros e quilómetros que se acadan dende este punto, onde zoaba o vento con forza. Non son facilmente perceptibles á vista de calquera persoa non entendida e ademais están bastante ocultos por musgos e líquenes que medran na propia pedra. Trátase dunha tipoloxía sinxela coñecida como coviñas ou cazoletas, ás que se suman algunhas con suco e outras en forma de elipse, o mesmo que atopamos en Airoa, en Pesqueiras. Tivemos a sorte de ampliar os petroglifos de Chantada, que de momento, solo temos 3 xacementos, pero isto indica que poquinho a pouco sairán á luz moitos máis e que é un terreo que non está investigado, que está un poquinho de lado comparado con outros sitios como o Sober, e que aquí tamén temos, entonces a ver se pouco a pouco, ano tras ano, pois por fin temos novas estacións. Son os motivos máis sinxelos, pero son igual de representativos que os demais, indican a presencia destos poboados aquí nestas terras. Que significados podemos darlle así a priori á situación onde están e estos sinais, esta información que querían darse entre eles, vamos? Son puntos importantes na paisaxe. De feito, aquí neste monte está separando a comarca, está separando a parte de Chantada coa de Carballedo e tamén as parroquias. Parroquias creo que Milleiros con Vilaúxe. Entón, nos están indicando, a parte de que son unha especie de marco divisorio, tamén a importancia que tiñan na paisaxe este tipo de rochas. Podían ser tanto delimitadores, como acabo de sinalar, como tamén indicadores dun lugar privilexiado, lugar que tanto podía servir para realizar igual algún ritual de iniciación, algún ritual religioso desa comunidade ou para indicarnos simplemente zonas boas para pastos ou para caza. Begoña González, historiadora que inclúe na súa tese os petroglifos aínda non catalogados na zona sur de Lugo, sinala este achádego en 2 posibles datacións. Hai a máis, que fala como a idade de ouro dos petroglifos, que sería da transición do terceiro ao segundo milenio, pero hai outras teorías que, lle crean unha durabilidade moito maior, que sería dende os finais do Neolítico ata xa o período castreso, é dicir, que estirarían bastante a previdencia destes motivos. Ti tes, xa unha certa experiencia e ademais estás un pouco especializada en tema de prehistoria. Agora creo que che toca traballar, facer a ficha e catalogar isto. Que pasos quedan por diante? Que hai que facer? Que ten que facer un experto agora? Agora que apareceron, teño que voltar, quitar as fotografías, cubrir as fichas de patrimonio e, sobre todo, buscar, hai que facer unha prospección ao carón deste petroglifo, duns 100 metros, un radio de 100 metros, para comprobar que nas seguintes rochas que hai aquí ao lado desta que acabamos de ver, que non hai máis motivos, e se os hai, volver a catalogalos e tamén facerlle unha ficha aparte. Traballo por diante sobre o patrimonio arqueolóxico da comarca que completa o xa catalogado en Vilaúxe e Pesqueiras e posteriormente no límite entre as parroquias de Vilaquinte e Beascós en Carballedo. Neste caso, os petroglifos sostéñenos uns penedos que ben poderían limitar as parroquias de Pereira e Vilaúxe en Chantada e a de Milleirós pertencente a Carballedo. É moi probable, ademais, que nestes territorios existan máis gravados prehistóricos aínda por descubrir.
Sí, é moi probable, e xa che digo, é unha zona, porque o monte é difícil, agora cada vez están máis abandonados e é moito máis difícil que nos atopemos casualmente con estes motivos, pero seguro que hai moitísimos máis. Ademais tampouco é doado velos, non? Pois neste caso Roi o mellor quedoulle aí esa dúbida, recorreu a ti, pero non son unha tipoloxía que sea moi evidente, o mellor para os que non entendemos moito. Non, é difícil, ademais da tipoloxía, porque son moi sinxelos e podes pensar que son marcas típicas da rocha, entre o líquen, o musgo e o tipo de rocha que acabamos de ver, que é unha rocha que se erosiona facilmente, non axuda nada que un inexperto controle ou non. Roi, te digo, moi boa vista, a verdade. Exemplos suficientes para completar coa arqueoloxía os recursos visitables dende o punto de vista turístico, tamén na comarca de Chantada. De cara ao futuro, mellor, establecer o mellor algunhas rutas que acheguen a ver estos petroglifos, que che parece esa idea, non? Para que moitos dos veciños saibamos o que temos ao lado, non? Esas rutas estarían moi ben. Xa se fixo en Carballedo, pero mesturaronse un pouco con románico, pola empresa máis que románico, e está moi ben porque achega a xente a este patrimonio que tamén non hai na Ribeira Sacra e é un dos máis descoñecidos.